y seguimos con más fiestas gastronómicas que atraen a miles de seguidores con muy buen paladar. Y claro, y además está riquísima, va a ser la festa de Anguía en Barral. Está todo listo, xente comendo, a orquesta preparada aquí en Castrelo de Miño na festa de Anguía. Y que nada se compara con tu entrega, que me siento el más feliz sobre la tierra. Hasta la cocina. Nada, hasta la cocina, como dicen por aí. Claro, Pasa, claro, pasa. Claro. Están ben asadiñas, Bueno. Estamos facendo como queremos que mellor Verdade. poden estar. Depois xa o cliente xa Eu opinará. sempre me acordo moito de xente que está sempre traballando. Cando toca de festa, hai uns que estamos de festa e hai outros que estamos traballando. Claro. Como se leva? Ben, moi ben. Iso Ben, faz. já. Hombre, falo con ilusión, falo coa gana de axudar, de que den as cousas ben, entonces Vai cargadiño, Vai cargado. Vou cargado por qué? Digo, hai empanada tamén hai. Bueno, estamos como queremos, de menú. Hombre, claro. Que tal a xente? Bueno, a Berra xente- moito, quere comer xa? No, a xente come porque ten apetito tamén. Isto está moi ben. E os que traballan comen antes ou comen despois? Non sempre despois. Bueno, que tal este ano? Como se presenta a xente? Con bo dente, sen bo dente? Nah, pues con bo dente, con bo Sí. dente. Aparte este ano, bueno, as anguías son todas anguías de río, pescadas no xeito tradicional, co cal evidentemente agora no sabor tamén se lle vai notar, non, que son de alta calidade. Eu digo, moitos dos que están aquí papando irían a pescalas ou eso deixamos os aos profesionais? Bueno, vamos deixar aos profesionais, non? Home, tamén un fin de semana ou cando haxa tempo, pois tamén como unha actividade lúdica tamén se pode facer. Un equipo. Nada a traballar, pero despois a papar e a bailar, Hombre, como... É que eu non me concentraría moito coa música, con todo o que hai por aí. Non, Concentraríame moi pouco. De festa estamos bien, De maravilla. Mira, Aquí en Castrelo pillaste sempre de maravilla. Claro, en Castrelo de Miño, aquí ao fresco. Quen quere ir ao río a dar unha volta pode tamén. Nós vamos ir papar a Anguía ou non? Como? Se vamos a papar a Anguía. Home, claro, aí subimos. Mira, eres dos que repites todos os anos Bueno. ou ves estrenaste? No, meu pai é daqui do povo e bueno, eu Hai que continuar a tradición. Sí, xa viña de rapaz, de neno, xa viña aquí cando se facía festa arriba na plaza. E bueno, son Hai normalmente... que aguantar toda a noite, Bueno, hasta que o corpo aguanta, ou hasta que a Quítale la jefa... canguía, a jefa mande. Deporte, cultura, pero xo festa. Festa da Anguía. home, E desde aí logo. encando o dente. Que a veces dicen, os políticos mira que ben viven. Tamén merecen comer ou non? É Home, que a pois sí, festa. home, de vez en cando tamén o Verdad? merecemos, non? Non vamos tal quedar ves o sempre a ambiente traballar. Aquí, que estás de maravilla, a verdade, Venga, é un sí, privilexio sí. estar aquí. Se dá gusto. Así con este clima. Bueno, menos mal que por primeira vez vexo alguén da orquesta, e os da banda, e os que sabes, aí dale que te pego animando todo, comendo. Home, tamén... É que por Dios o claro, é que senón, a ver, quen É vos que repón forzas? aparte dicen que os aplausos que dan son os que dan a fame, non? Que os músicos que vivimos dos aplausos, pero bueno, isto tamén axuda un poquinho máis a engordar, Eu sabes? sempre lle dixo aos amigos para que veñan a probar unha anguía, dicir, mira, tenes que vir a esta festa, que a verdade é que ten o seu Ten interés. sempre o seu encanto, como non? Verdade. Tes as anguilas, tes as orquestas, tes festa. Tes Tes o festa. sitio, tes o Pero lugar. se ves todo o día, ainda podes ir dar un paseo en canoa, verdad? Ou podes ir dar un chapuzón. Podes ir ao catamarán, É que incluso, podes e a facer o que piscina. queiras, a verdad. Sí, a Pues verdade nada, que non che sí. quitamos máis tempo, Moitas deixamos que lle gracias. sigas encando, porque estes de aquí, danse o dente, sí, deixan no, sin nada. estes deixanme sin nada, Veña, fixo. veña, dalle. De onde sodes? De Salceda. A ver, que tal, Salceda que de tal esta Castelo. festa? Muy bien. La pena es pero, a ver, el agua. dime, a auga que chove tres gotas, tres Pero gotas. la gente... Escápase, verdad? escapa. Tanto medo lle temos en Ourense a auga. A ver, vexo que vides en familia, atréveme a dicir. Sí. E que tal, Contame. Muy bien. Quen é o que máis come de todos? Eu sempre pregunto porque sempre hai un que papa o doble cos demais. Quen? Dicen aí os gordos, dice. Non te fías tú, verdad? A veces os máis delgadiños son os que máis papan. Como vamos? Vamos ben. Bueno, que vexo que manducas bien, porque fai un cacho, vía churra Fai- buxo e quidanguía e agora xa non xa vexo. Faime falta porque veño de sulfatar e cuidar as viñas e agora teño que sulfatar, teño que beber un pouco, toma. Mira, que por tal favor. están? Non podo beber, de Oye, verdad, non non lle teño podo enfermedade dar. ninguna, por Pero favor. non é por eso, é que estou ca lactancia materna, Ah, viva. oi, E non Jesús. lle podo, non vai a ser que a nena tamén lle sente mal. No, pero axudámola. Oi, tamén un cuidado, pouquiño ¿no? de viño. Para que están os veterinarios, son para axudar. Contame unha cousiña, que La tal verdad, están as inglesas? moi buenas, moi buenas. Eres experto en pescalas? No, eu son en pesta en comer. Tendes todo vacío,
Sí, sí. Xa as pelastes todas. Bueno, a espiña aí que quedou e nada máis. Que tal Pouco, están? pouco queda por comer aquí. E que tal están? Bueno, vaise comendo, pouco a pouco. A ver, cal é o segredo que para ti, para que estén ben feita unha anguía? Unha anguila? Moi fritida, moi non, como Falta é? o escabeche, que é a salsa aí especial. Nunca estaba a gusto, a No, verdad. no, no, hai que Sin embargo, non estarán boas, pero aquí non deixaste nin a proba. Faltaba o mollo nada máis. Pois nada, aquí nos quedamos na festa da anguía en Castelo de Miño, vamos botar un baile porque total non temos hora para chegar a casa. Venga.